Vou me permitir, para iniciar esta intervención, facer un intertexto coa consideración coa que abre o seu estudo a profesora Valentina Formoso Gosende do estigma a estima. Que pasou, máis ben que non pasou nestes últimos anos, para que sigamos oindo as mesmas afirmacións que reflicten unha imaxe negativa da lingua propia? Por que segue ancorado no imaginario social que o galego non é unha lingua de primeira? Por que seguen manifestándose os mesmos prexuizos cara ao uso da lingua galega? Por que non deixa de medrar a tendencia desgalivizadora desde hai décadas? Non sería xusto nin procedente centrarlo nunha única causa, pero este deputado e todo o grupo parlamentar da Alternativa Galega de Esquerda ten a ver pensar que as accións dun goberno que lexisla de costas a necesaria valorización da lingua galega, que fai un decreto criticado pola comunidade educativa, que grande semellanza neste sentido co decreto de comedores, e sentenciado por ilegal por a justiza, pois fai disto o seu principal campo de batalla ideolóxico. Estas accións non poden servir de aliciente para sentar no imaginario social un cambio de actitude que comprometa a lealdade das persoas caro galego nun exercicio non real. É subxetivo este inicio? Consideramos que non. Chamamos a atención para que se teñan en conta os sinais de alerta. Os datos sociolingüísticos do Instituto Galego de Estadística do 2008 e o mapa sociolingüístico de Galicia amosan cifras en que se constata o enorme descenso do uso do galego entre a mocidade, sobre todo no ámbito urbano, xa se sabe. En cidades como Vigo, A Coruña ou Ferrol, os datos sinalan o uso predominante do castelán máis dun 80%. De feito, o IGE sinala que entre o 2003 e o 2008, en 5 anos nada máis, o índice de monolingües en galego caeu un 13%. Esta caída manifesta de forma clara o triunfo da ideoloxización da diglosia, onde a lingua dominante A, o castelán, acapara cada vez máis espazo a costa da lingua B, o galego. Este proceso de substitución, de desgalivización, será ruinoso se non se frea desde xa. A solución, xa o sabemos, sinalada por moitos dos actuais traballos de sociolingüística, tanto cuantitativos como cualitativos, é artellar unha planificación xeral global que atenda toda a pluralidade sociolingüística. Por iso, precisamos con urxencia facelo, deseñar esas estrategias que xa figuraban no Plan Xeral de Normalización Lingüística aprobado no 2004. Debemos garantir a posibilidade de vivir en galego que en así o desexe, contando co amparo da lei e das institucións. O ensino nesa planificación é só un dos alicerces. Desde que comezou esta legislatura, non deixamos de denunciar desde AGE que a Xunta iniciou un camiño errado, totalmente errado. Un goberno galego que lexisla en contra da lingua galega. Semella un oxímoro, pero é unha realidade xa que se constata por vez primeira en democracia en Galicia o retroceso do galego na escola pública. O que precisamos é un comportamento institucional diferente. Pregúntome onde está o conselleiro. Que considera a escola como un axente normalizador, que axude a liberarse dos prexuizos mediante unha atención real e a competencia sociolingüística. O decreto do plurilingüismo non pode servir de guieiro e moito menos servirá para a normalización da lingua galega. As eivas van moito máis aló dos artigos ilegalizados polo Tribunal Superior de Justicia de Galicia e que, non obstante, xa fixeron todo o dano posible. E por denunciar isto, señor Vázquez, pregunto onde estará, seguro que me escoita, non somos antidemócratas. O que actúa de forma antidemocrática é vostede, o non aceptar as críticas, e por teimar no fomento dunha educación segregadora, contraria ás normas da convivencia en sociedade. Iso sí que vai contra a saúde da democracia. No Plan Xeral de Normalización Lingüística afirmábase que as carencias no uso do escolar do galego afectan de xeito especialmente grave as primeiras etapas educativas e a aprendizaxe da lectura e da escritura. Ben, había ali moitas propostas de actuación. Por exemplo, falábase de desenvolver programas experimentais en galego para castelán falantes, asegurando o rigor pedagóxico e o seguimento e a avaliación. Pois ben, é sinxelo, o decreto actual, tal como é aplicado desde os inicios, vai en contra desta recomendación. De feito, con vostedes desapareceron as accións de normalización en contextos castelán falantes, as chamadas liñas de galego, e non poderán dicir que é mentira.
Outra EVA que ten determinar de forma dogmática e sen considerar argumentos científicos e pedagóxicos que a lingua galega non é apta para as ciencias e a tecnoloxía. Decidírono vostedes, contribuindo así a fortalar os presuizos que din que a lingua galega non é útil para certas cousas. Insistimos, as EIVAs do decreto son numerosas e impiden a función que se agarra do goberno galego, a función de proteger a lingua galega, hoxe en clara situación de minorización social, a non ser claro está que a finalidade última do goberno sexa outra. Os datos sociolingüísticos reflicten un proceso de desgalización moi alarmante, un proceso que ven reafirmado polos datos que figuran nos informes do Observatorio da Situación da Lingua Galega, curiosamente elaborados entre 2007 e 2008, porque despois sei que a vostedes non quixeron traballar nese sentido, que sinalan, a través dos índices de normalización lingüística, pois un suspenso rotundo en eidos como a xustiza, forzas de seguridade, empresas, comercio, banca, farmacias, etc. E tamén a sanidade. E con respecto a sanidade, son interesantes as intervencións que figuran as actas da 7ª xornada sobre lingua e sanidade do 2011. Aí a experiencia do persoal sanitario constataba que o galego era residual nos grandes hospitais, que existe parálise das normas a prol da normalización. Un estudo recente tamén sobre o galego nas tecnoloxías da información e da comunicación, Carlos Neira, despois de analizar todos os datos estadísticos, chega á conclusión de que son só 189.000, algo máis de 189.000 lectores de galego en internet, onde os contidos non chegan, o 23%. O galego apenas figura na oferta de ocio e entretenimento para infancia e adolescencia. Fagan a prova de tentar ver unha película en DVD en versión original subtitulada en galego. Fagan a prova. En cantas salas de cine, xa o comentou a compañera Ana Pontón, sei que queda algunha sala que non estea sometido ao imperio dos centros comerciais, se pode ver cine en galego. Fagan a prova. O terceiro informe do Comité de Expertos sobre España, no tocante ás observancias da Carta Europea das Linguas Rexionais e Minoritarias, e considerando o impacto do decreto 79/2010, reflicte non só a preocupación do Comité pola reducción do ensino do galego en todos os niveis, senón pola reducción da estructura de apoio, e fai un repaso polo uso do galego en diferentes eidos da vida en sociedade, e chama a atención de forma directa para que a Xunta e a Administración Central do Estado se comprometan co galego e cos compromisos da Carta. En xustiza, falta de traducción, mellor alcance de formación do persoal, poñer en marcha os recursos necesarios para que o Minerva equipare galego e castelán, implementar a acción da oferta positiva, e dicir, e reclamar sobre todo que a traducción que veña do Estado pues, a podamos ter en galego. Autoridades administrativas e servizos públicos tamén, no tocante ao uso escrito e oral do galego, os locutores están mal informados dos seus dereitos ou desanimados pola ideoloxización da diglosia. Desleixo da administración, de novo, que non cumpre coa súa obriga de ofrecer en galego todo o que fale. Oferta positiva, non negativa, positiva. As empresas privadas que prestan servizos para a administración non fan uso do galego. En medios de comunicación hai un balapalo total, non temos xornais en galego. Existe unha táctica estadística únicamente nos medios que reciben axudas para que sirva de justificación, pero non existe normalización da lingua galega nos medios de comunicación. Por todas estas circunstancias, polo tanto, apoiamos que este proxecto de lei que presenta o Bloque Nacionalista Galego se poda traballar. De seguro que no debate achegaremos mesmo algunha visión adicional ou complementaria, tal como a necesidade de realizar accións normalizadoras do galego no universo da empresa e do comercio, máis aló da contratación pública. Pensamos que este proxecto de lei debe servir non só para actualizar a Lei de Normalización Lingüística do 83, senón para rescatar o esquecemento que o teño sometido aos acordos do Plan Xeral de Normalización Lingüística do 2004. Vai rematando, por favor. Remato agora mesmo. E vou rematar de novo un intertexto deliberado en forma de pregunta. Que van facer vostedes para calarnos, que medidas van a poñer xa en marcha para calarnos unha sociedade que camiñe de forma definitiva do estigma a estima
na súa relación coa lingua galega. Nada máis, e moitas grazas, verémolo en breves minutos cando vote.